Na primeira autonómica, os dous equipos do Barbanza ultiman o cadro que saltará polo ascenso. Por un lado, o Cidade Ribeira anunciou a fichaxe de Álvaro Calo e o Puebla, Jimmy. Son os dous equipos favoritos para lograr o ascenso, tanto Cidade Ribeira como Puebla, ambos conxuntos queren dar o salto á preferente e para iso están reforzando e confeccionando o que será o plantel que disputa a primeira autonómica. Así os de Santa Uxía seguen renovando a gran parte do bloque que a piques logra o ascenso a tempada pasada. Adao, Dani Carnota e o corpo técnico formado por Pablo Moreno e Manuel Ángel son as últimas renovacións. Pero o nome propio dos últimos días é o de Álvaro Calo. O veterano futbolista regresa a que foi a súa casa durante moitos anos para aportar experiencia tanto no centro campo como na zaga, sen dúbida un dos fichaxes que está destinado a marcar diferenzas. Doutra banda, o Puebla, logo das fichaxes de Baleato como adestrador e as renovacións de algunhas pezas importantes da tempada pasada como Falcón, anunciaron o regreso de Jimmy Alexandre, pobrense da adopción que se ofreceu para involucrarse no novo proxecto de alta, garra, carácter e potencia para reforzar tamén o medio do campo ou o centro de defensa.